Vanessa Viaño, é unha honra terte con nós. A tua presenza recórdanos a ausencia do noso ben querido Mateo Veloso. Non si, amigos. Por Mateo Veloso. Por Veloso. Que carallo faz aquí? Teño que falar contigo. Non temos nada do que falar. Dixenche que trouxeses a Xulia, non a deixo por ningures. Senta, por favor. Ata agora fixen todo o que me mandaches. Enganei a Pincho, deixei que morrera e mesmo enterrei coas miñas propias mans. Vanessa, mártir e santa. Carmelo, era Pincho. Era unha rata. E tivo que merecía. O que ti digas. Gañaches como sempre. Pero só che quero pedir unha cousa. Deixa a Xulia en paz. E non estarei soñando. Por favor, Carmelo, deixa a viva. Así que agora tes conciencia. Chámalle como queiras. E desde cando? Porque non a tiñas cando deixaches morrer a Pincho, non a tiñas cando convenciche o teu home Mateo para que se suicidara, non a tiñas cando lles escangallache a vida a teus pais. A xente cambia.